o 30 deste mes, vamos a facer unha acción de rodear a Xunta, vamos a rodear San Caetano, para facerlles ver a necesidade que teñen e que nós temos de escoitalos e de que eles teñen de comunicarse con nós e de darnos resposta a todas estas demandas e que non deixen nin permitan que esta bomba que vai a reventar moitísimas cuestións ao país inteiro, non só ao país, sino ao medio natural do cal dependemos para sobrevivir, non hai que esquecerse. Necesitamos decirlo, entón vámoslo rodear un pouco nesa simbolización, significando que teñen que decírnoslo, non marchades aquí hasta que nos digades iso, non? É un pouco esa alegoría que queremos facer. Entón, o 30 de xuño, todas as persoas que foron a Palas de Rei, que moitas delas non puideron chegar polo colapso que había na estrada, pois convidámolas a que veñan a outro espazo, a Compostela, é aquí onde está a decisión, onde están os edificios que e as persoas que van a tomar esa decisión, entón necesitamos que sexa aquí e convocámolas a todas e a todos para que o poidamos facer.